soto do Monte Seixo, preto do ceo, no camiño de Mámoas de Icacruz, ao fresquío do piñeiral da Fonte dos Chaos, ali mesmo, no antigo foxo da Lobada, pirocha, lamia belísima, refolguexante na súa alba nudez, finxe doce soneca a raxeira outoniza. Hai do camiñante que engaiolado pola sen par fermosura, anubado siso de beza pola froita proibida, xa que en abrindo ollo, enceibando lenes a louco, a dona sumirallo o corpo e engaiolará a súa alma en apertado al xube. Moito lle sabe a pirocha namorar pola calada, moura de roibos cabelos nun leito de pedra deitada. Pirocha, sono finxido, vela dama adurmiñada, coitado amador agarda para amolentar a almofada. A igrexa, claro, a esta muller que buscaba un home e que o sometía a unha proba encuberta, a igrexa vaina convertir nunha mala muller, vaina convertir nunha prostituta, evidentemente, non? Eso que vemos no Pórtico da Gloria, eso dá moitos temas literarios na Idade Media, non? Esa muller fatal que ten a calavera do amante, non? E que ten moitos amantes, e que ten moitos homes, non? Pero esa muller, ese tema literario, é así porque a Iglesia quere desfacerse dela. Pero claro, o pobo galego non permite que teña tintes negativos, o que foi a deusa nai, o que era precisamente a base deste país, non? Entón o pobo galego sempre ten pola moura un enorme respeto, non?